A campaña da ostra iniciouse esta semana en Noia con moi boas capturas. A ostra plana é unha especie moi demandada e exquisita. A campaña da ostra arrancou en Noia o luns con moi boas capturas. Magníficos exemplares de talla moi similar son os que cada día se desembarcan na lonxa de Testal. Os prezos que logra esta especie tamén son positivos, porén máis baixos do desexado. Con topes de 350 exemplares por mariñeiro recollidos no banco do cabalo, os barcos chegan ao produto á lonxa. Bueno, ben, bastante ben. Sí, bastante ben. Os precios non axudan moito, pero bueno, hai que ir. Bastante ben, ainda hai, pesca bastante ben, o precio máis ou menos. Esperabades un pouco máis alto? Un pouquiño máis. E o produto que tal? Como? O produto que tal? Ben, igualado. Non hai da boa, pero bueno. O peche da hostelería e a restauración en boa parte de Galicia e do Estado fan mellan especies como a ostra e outros mariscos. Merma a demanda e con elo descende o prezo, que ronda o 1,50 € por unidade. O lunes é a máis pequena a 30 céntimos, a máis grande é un 40, creo. Ayer se dá un pouquinho, ayer tamén. Todo. Se non hai restaurantes abertos ni iso, é normal. E esperades que sube de precio ahora de cara a Navidad? A ver, un pouquiño, pero moito creo que non. E sufeta tamén o peche da restauración, non? Claro, o peche todo xa o marisco xa tampouco estaba levando moi bo precio. Algo se intuía, pero bueno, polo menos a ver se sube un pouquiño. A campaña da ostra prolongarase alrededor dun mes en Noia, sempre dependendo da demanda e do prezo que logra o produto.